Bueno, moi bo día a todos e a todas, moitísimas gracias por estar esta mañán aquí connosco. Hoxe Galicia está absolutamente consternada por este novo crime machista. A comisionada contra a violencia de xénero ven de confirmar o carácter machista deste novo asesinato de María Belén, unha pontevedresa de 52 anos que, como saben, onte perdeu a vida de mans presuntamente da súa exparella. Dende que temos registros desde o ano 2003, son xa 1.349 familias as que perderon a un ser querido, familias que quedan sin nais, fillos que quedan órfos e, polo tanto, é absolutamente unha situación absolutamente insostible. Dende o Goberno queremos, en primeiro lugar, trasladar o noso maior agarimo a todos os familiares e chegados da víctima e, en segundo lugar, declarar expresamente que dende o Goberno non vamos a parar, non vamos a dar un paso atrás, hasta loitar e hasta ser capaces de erradicar esta violencia machista, estes asesinatos machistas en donde as mulleres son asesinadas polo mero feito de selo. Por lo tanto, dende aquí, hoxe, dende Nigrán, queremos trasladar todo o noso apoio, todo o noso cariño aos familiares e amigos e, dende logo, reafirmar o noso compromiso na loita contra a violencia de xénero e, dende logo, unha loita que ten que ser de todos e todas. Ten que ser de toda a sociedade, pero tamén de todos os grupos políticos, sin que vai a poñerse de perfil, nin, dende logo, dubidar da existencia desta lacra que é a violencia de xénero. Moitísimas gracias.